O 29 de setembro celebraránse eleccións nas 63 confrarías galegas. Así o establece a resolución publicada hoxe no Diario Oficial de Galicia. Os comicios darán comezo ás 10 da mañá e os colexios electorais permanecerán abertos un mínimo de 4 horas ininterrompidas e un máximo de 8, segundo o plan electoral de cada confraría. O voto por correo poderá solicitarse a partir do 27 de xullo, un día despois da publicación do censo definitivo. As eleccións desenvolveránse en tres partes. Primeiro, elixiránse os órganos de dirección das confrarías, despois votaránse nas tres federacións provinciais e finalmente elixirase o presidente da Federación Galega. Máis de 12.000 profesionais do mar están chamados ás urnas. Que de novo se pon en valor o espírito democrático de todas as cofradías. Fixemos fai 4 anos unha convocatoria xeral. Por primeira vez na historia todas as cofradías cambiaron os seus órganos directivos no mesmo día e agora, 4 anos despois, xa volvemos a iniciar o proceso. Empeza dende hoxe, entran xa en funcións todos os órganos directivos das cofradías e o proceso de votación se celebrará o día 29 de setembro. Así que teñen un período de tempo para poñer o día todos os censos electorais, para presentar as súas candidaturas, para facer as cousas con calmas e poñer en valor, sobre todo, pois a estrutura democrática que teñen nas organizacións as propias cofradías de pescadores. A partir de agora, as directivas das confrarías e federacións están en funcións e tan só poderán realizar trámites ou actividades propias da xestión ordinaria.